Que tal? Moi boas tardes. Galicia está xa baixo os efectos dunha nova fronte con temporal no mar, vento e máis chuvia. E toda a auga acumulada nas últimas semanas deixa unha pegada cada vez máis visible, sobre todo na nosa rede viaria. En Cervantes afundiuse parte dunha estrada. Tamén houbo un corremento de terra baixo a vía que conecta Ourense con Portugal, á altura de Berea. Seguen tamén as queixas polo mal estado da rede de estradas do Estado. Precisamente Alfonso Rueda falou esta mañá con Pedro Sánchez do estado das estradas. O presidente da Xunta pediulle que acelere os arranxos nas que dependen do goberno e tamén que tome medidas para evitar os continuos atrasos e colapsos nas estacións de trens. Ambos acordaron colaborar para minimizar os danos causados polos temporais. Pero se teñen que coller un tren esta tarde, comproben antes se vai sair ou non. Algúns sindicatos manteñen aínda a folga para pedir máis seguridade e estánse producindo cancelacións, tanto no eixo atlántico como nos trens que van cara a Ourense e Madrid. No mar o temporal colle forza e impide recuperar o pesqueiro que quedou escorado e a valga fronte á costa da Coruña, do que onte rescataron os 7 tripulantes. Salvamento Marítimo permanece na zona e lanzou un aviso aos navegantes para que extremen a precaución. Hai pacto en Galicia para resolver a carencia de pisos. O sector alíase coa Xunta e os concellos para chegar ás 10.000 vivendas públicas en 2030. Para a súa construción crearánse 60.000 empregos. Todos os ofrecementos de plan de vivendas estatais, sempre que sexan en condicións realistas para poder facer o que se estamos asinando aquí, ímolo aceptar. Isto, insisto, non vai de cores políticas nin de apuntarse tanto. Si sale ben, todo o mundo podrá decir que tuvo participación neste éxito. O Consello de Ministros aproba unha axuda universal por crianza dos fillos que non depende da renda familiar. Podería chegar aos 200 euros ao mes. O ministro de Dereitos Sociais di que hablan a aplicar de forma inmediata, pero non concreta cando. E seguen os rexistros en Teo e en Padrón no marco dunha operación que podería estar relacionada coa fraude fiscal na compravenda de coches de luxo. A Garda Civil estivo inspeccionando esta mañá varios vehículos que xa trasladaron a dependencias dos xulgados. Nunca un sinal de tráfico deu tanto que falar. A simple vista é un sinal de dirección prohibida. O problema ven cando a xente lee o cartel que está xusto debaixo e que pon Agás Residentes Cemiterio. As redes sociais xa se encheron de comentarios sobre esta estrada que parece estar reservada só para a circulación de defuntos. Poñer o logotipo de só residentes, o sea, parece que solamente por do cementerio, claro. Está curioso porque, en fin, pues nós xa non temos chances solamente os que están ali. Yo pensé que los muertos no se movían, ¿eh? O sea, pero ya lo dice el refrán, no te acostarás sin saber una cosa más. Nos deportes, o Celta retoma os adestramentos matutinos en Afouteza para preparar o partido contra o Español. Os de Giraldez queren deixar atrás a xeira de malos resultados dos últimos encontros. A cita é o sábado en Barcelona. Esta tarde presentarán a nova incorporación Álvaro Núñez, que non estará dispoñible porque aínda se ten que recuperar dunha pubalxia. E a pesar de que hai zonas en aviso, as chuvias van a menos nas próximas horas. A curiosidade da tarde é que en algunha zona do extremo norte poden chegar aos 20 graus. Escoitaron ben, 20 graus, a temperatura máis elevada do que levamos de ano. Os continuos temporais poñen en alerta o Goberno Central e o galego. Pedro Sánchez contactou con Alfonso Rueda para coordinar a resposta ante as chuvias. E Rueda agradeceulle traballar xuntos para previr incidentes. O presidente galego pediulle arranxos na rede viaria que depende do Goberno para garantir a seguridade. María Cheda.
Sí, o presidente Sánchez leva varios días centrado única e exclusivamente nos desperfectos que están a provocar os diferentes temporais por toda España e hoxe, malia que as chuvias pois non son máis importantes que as de días pasados, foi a quenda de Galicia. Publicou un chío, Pedro Sánchez, no que informaba de ter chamado o presidente da Xunta para interesarse pola situación de Galicia, chío que tivo resposta de Alfonso Rueda. Confirmou e agradeceu ao presidente galego que existira esa comunicación, pero pediulle tamén solucións ao caos ferroviario, ás autoestradas, ás autovías, ás estradas nacionais que dependen do Goberno central. Alfonso Rueda asegura que o que busca é garantir a seguridade de todos. A situación en distintos puntos da rede viaria galega despois de tantos días de chuvias sen tregua é difícil. Ourense e Lugo son as provincias máis afectadas. Só no concello ourensán de Bóboras hai ata 3 estradas afectadas polos desprendementos que a chuvia provocou sobre as vías preto de aldeas como a Xurenzás, Salón ou Liñariños. Está habendo corrementos de terra bastante grandes, con que nos arrastran troncos, maleza e demais, o que nos fan é obstaculizar e cortar as vías. Tamén no concello de Berea, a estrada provincial 540 perdeu parte do recheo do firme na recta de Gontán. Están as carreteras perdidas, eso, todas cheas de folla, cheas de buratos, que houve moitos desprendimientos. Tardará un mes, tardará, como siga llovendo así, cae todo. En Lugo hai cortes en estradas de 5 concellos, Pantón, Navia, Muras, Bóveda e Cervantes. Neste último municipio é onde a situación semella máis delicada. E que arriba nesta montaña neva o seguido, e ao deshielo destes días se baixa moita auga, e termina facéndonos estas cousas. O que se está facendo é trasladando a todos os nenos e nenas e van camiñando pola parte esquerda. Acercan os seus pais aquí, e pasan andando, e aquí recolles o taxi para o transporte escolar e levas ao colegio. Valorouse o peche por seguridade, o que pasa que era casi unha hora de percorrido. Tampouco a provincia da Coruña escapa das incidencias. En Oroso, moi preto de Santiago, o estado da Estrada Nacional 550, principal alternativa á AP9, presenta danos críticos que a chuvia dos últimos meses só foi agravando aínda máis. A carretera nacional 550, o seu paso por Oroso, está nunhas condicións malísimas. Estropean os coches, as suspensións. En a Coruña capital, a semana pasada as chuvias obrigaron a pechar temporalmente o acceso principal ao Coliseo por culpa doutro corremento de terra que afectou a estrada. As chuvias tamén atrasan os traballos na autovía Santiago-Lugo. Dende o Goberno afirman que o último tramo que falta vai abrir ao tráfico a Xiña, pero non se atreven a dar unha data. É verdad que son obras que ustedes entenderán, levamos 30 e pico días sin parar de chover, vale, por lo tanto, son desas obras en donde a veces, dar unha data exacta é complicado, pero eu estou convencido de que en poucas semanas, en pouco tempo, estaremos ali inaugurando. A división entre os sindicatos mantén a folga no sector ferroviario. 3 formacións desmárcanse do acordo co Ministerio, así que continúan os paros. En Galicia suspendéronse ata esta hora 9 viaxes e, ademais, hai menos actividade nas estacións porque moita xente xa renunciara a viaxar sabendo que para estes días había convocada folga. Carlos. Sí, Marta, a folga continúa porque manteñen o paro 3 sindicatos minoritarios, o Sindicato Ferroviario, a CGT e Alferro, que son precisamente as 3 formacións que non foran convocadas polo Ministerio de Transportes ás negociacións en Madrid. E aínda que se trata, como dicimos, de sindicatos minoritarios no sector, o certo é que a folga está a ter hoxe tamén un impacto moi notable. A explicación é que con que falte algunha traballadora ou algún traballador nun tren, esa viaxe xa non se pode realizar, xa non pode circular ese convoi. E ademais hai que ter en conta que hoxe o Ministerio anulou os servizos mínimos precisamente despois de ter chegado a un acordo cos sindicatos maioritarios, así que a priori hoxe non se pode garantir que vaya circular ningún tren. Por iso, dende primeira hora xa houbo e vai haber seguramente máis cancelacións de viaxes aquí en Galicia. O tren Celta quedou miañando na estación de Vigo. É un dos 9 que non circulou pola mañá en Galicia. Renfe tivo que cancelar servizos entre a Coruña, Vigo e Ourense por falta de persoal. Os 3 sindicatos que manteñen a folga din que o acordo co Ministerio non recolle medidas inmediatas para mellorar a seguridade. En Galicia, haría falta más auscultación de las vías, más revisión de toda la parte de taludes, de seguridad de la circulación,
en general un seguimiento más diario, más cotidiano de todas as cuestiones que poden afectar a la seguridad. E malia que os sindicatos maioritarios si desconvocaron a folga, moita xente xa renunciara a viaxar hoxe. Todo este ave chegou a Vigo cun único pasaxeiro, un mozo exipcio. Yo confío en el sistema del tren, de Renfe y de todo. Es como hay cosas mal pasadas, pero eso la vida me da. O ave só saíra con 14 pasaxeiros dende Madrid. Moitos quixeron evitar problemas. Así vimos a estación de Urzaizonte e así estaba hoxe, con só estome agardando o tren. De hecho, ayer vine de Madrid para acá y eso fue pasarme de un tren a otro hasta llegar hasta acá. Pero hoy veo, está todo solo, no sé qué va a pasar, vamos a ver qué pasa ahora. Tras o acordo cos sindicatos maioritarios, Renfe suspendeu os servizos mínimos. Ao longo do día pode haber máis incidencias. O Goberno aproba por Real Decreto prohibir os incrementos de prezos en transportes e alimentación en situacións de emerxencia. No caso de incendios, inundacións ou accidentes, o Executivo poderá intervir os prezos de servizos e produtos e impedir que suban por riba do máximo que tiveran no último mes, evitando que se aproveiten algúns sectores precisamente da desgraza allea. O Executivo avanza tamén na posta en marcha dunha prestación universal por crianza que se recibirá independentemente da renda que teña a familia. Vai poder chegar aos 200 euros mensuais. Esta é unha das medidas que se recolle na Estrategia de Desenvolvemento Sostible. Acaba de aprobala o Consello de Ministros. A intención é incluíla dentro do proxecto de presupostos de Estado para este ano que o Goberno aínda non presentou. Anticipar que tendría un efecto inmediato en la reducción de la pobreza infantil en nuestro país, que, como digo, es uno de los principales desafíos que afrontamos en términos de cohesión social y para garantizar los plenos derechos de la ciudadanía española. Alianza en Galicia para dar resposta a unha das maiores preocupacións dos cidadáns, a falta de vivenda. Xunta, concellos e o sector acaban de asinar un pacto co obxectivo de chegar ás 10.000 vivendas públicas no ano 2030. Prevén mobilizar 7.000 millóns de euros e xerar 60.000 empregos na súa construción. Xunta, concellos, construtores, arquitectos, consumidores ou administradores de fincas suman forzas para garantir o acceso á vivenda a un prezo digno e en construcións de calidade, segundo o pacto que acaban de asinar. 14 programas e 45 accións que foron consensuados por unanimidade. Polo tanto, un pacto que supón compromiso, traballo e ilusión, e todos formades parte del. Alfonso Rueda agradece a colaboración dos concellos e sector privado imprescindible, di, para conseguir os obxectivos deste plan. O presidente destaca que nunca unha administración autonómica fixo antes un investimento tan ambicioso en vivenda. Un compromiso orzamentario, unha ambición, se me permitides, sin precedentes. Hai que cumplilo, queremos mobilizar 5.000 millóns de euros de investimento privado, aparte dos 2.000 que imos mobilizar directamente da Xunta de Galicia. 60.000 postos de traballo. Para chegar ás 10.000 vivendas públicas no 2030, porán en marcha varias medidas, como impulsar o solo residencial, eliminar burocracia ou apostar pola construción industrializada. As familias que pagaron en efectivo o material escolar van poder acollerse ás desgravacións fiscais igual que os que pagaron con tarxeta. A Xunta xa ten a fórmula para que non queden fora. Anuncio no conselleiro de Facenda o que van facer é introducir nesa disposición adicional a excepción da desgravación fiscal dos pagamentos en efectivo realizados no 2025. O que imos facer é introducir nunha disposición adicional na primeira lei que se tramite no Parlamento de Galicia. Corgos participou nun acto do Círculo de Empresarios de Galicia. Trasladoulle o compromiso da Xunta para que o tecido empresarial galego poida seguir medrando. Queremos ser un aliado das empresas e axudarlles a ser cada vez máis competitivas. Fano tamén asegurou Corgos axilizando o pagamento a proveedores para que estes poidan contar con liquidez. Destacou a alianza entre o sector público, o privado e a sociedade para impulsar o modelo industrial en Galicia. E hoxe o Parlamento elixiu a valedora do pobo para os próximos 5 anos. María Dolores Fernández Galiño vai seguir desempeñando as funcións que tiña dende hai 6 anos. Era a única candidata. Recibiu o apoio do PP e do BNG. Os 9 deputados socialistas decidiron absterse.
A figura de Castelao serviu para discrepancia política. Tamén no Parlamento presentábase unha iniciativa popular que pedía establecer por lei a divulgación da obra do escritor de Rianxo. Nacionalistas e socialistas apoiaron a proposta. O Grupo Popular recordou que a Xunta xa promove constantemente actividades sobre Castelao. Hai un sismo na esquerda despois da desfeita nos resultados das eleccións de Aragón. Hoxe, Felipe González anunciou que non votará a Sánchez se se presenta ás eleccións, mentres a maior parte dos partidos de esquerda buscan rearmarse nunha coalición para presentárense aos comicios xerais. É un panorama pouco optimista para Pedro Sánchez. O PSOE parece que lle custa diserir os resultados en Aragón. Sí que se hace una autocrítica, son unos malos resultados para la democracia, para el progresismo. Pero as explicacións da súa desfeita electoral non van moito máis lonxe. Os argumentos non convencen os socialistas críticos coa actual dirección do partido. Me sorprende que non hai ninguna autocrítica. E ante iso, Felipe González confesa que votará nas próximas xerais. Votaré en blanco. Ata os socios do goberno ven o adianto das eleccións máis preto. Una legislatura hasta el final del 27 llevada a base de decreto ley puede ser mala para todo el mundo. E o socio da coalición xa arranca motores. O día 21 van presentar unha nova coalición electoral con 4 partidos, os que agora están no goberno. Sería unha refundación de Sumar. Aspiramos a que Yolanda Díaz sea cabeza de cartel. Pero Izquierda Unida oponse, pide caras novas. Todos somos necesarios, todos somos imprescindibles, lo que pasa es que nadie solo es suficiente. Tenden llaman a Podemos, pero os de Belarra desdeñan o convite. Nosotras no entramos en consideraciones sobre cuestiones internas de Sumar. O PP tira de ironía. Ya les doy un nombre, se podría llamar supervivientes. E concéntrase nas súas negociacións con Vox. Os de Abascal piden entrar nos gobernos de Extremadura e Aragón. Pues habrá que entrar, pero eso estará en manos del Partido Popular. Os populares volven pedirlle responsabilidade. Cometeremos un error imperdonable si no somos capaces de acoger la oportunidad que nos están dando los españoles. Elisa Mouliá vai continuar exercendo a acusación particular contra Íñigo Errejón. A semana pasada enviara un escrito ao xuíz renunciando a seguir co proceso, agora cambia. Retráctase e segue adiante. Mouliá adopta esta decisión despois de que a Fiscalía solicitara a absolución do exvoceiro de Sumar. O Ministerio Fiscal consideraba que houbo consentimento nos feitos denunciados e que non son constitutivos de delito. He decidido que voy a continuar con el procedimiento porque me ha parecido deleznable que la Fiscalía, después de que yo me haya retirado, escriba un escrito de absolución. Íñigo Errejón estaba citado esta mañá para que o xuíz lle notificara a apertura do xuízo por suposta agresión sexual. Finalmente, o magistrado decidiu suspender a citación por seguridade xurídica ata que Mouliá aclarara a súa posición. Mi testimonio es veraz, no me he inventado una sola coma y esto me parece vergonzoso, vergonzoso. Y voy a ir hasta el final, ahora sí que sí voy a ir hasta el final. Elisa Mouliá denunciou a Íñigo Errejón en outubro de 2024 de agredila sexualmente 3 anos antes durante unha festa na casa duns amigos. O xuíz Peinado dalle 10 días de prazo a Moncloa para que entregue todos os correos electrónicos de Begoña Gómez dende 2018. O magistrado tamén lle pide ao Ministerio do Interior que o informe das viaxes ao estranxeiro da muller do presidente do goberno e da súa asesora. Os veciños da rúa de Pontevedra están desesperados polos asolagamentos que sofren de forma continuada. Xa perderon a conta das veces que espertaron coa rúa cuberta de auga nas últimas semanas. A última vez hoxe mesmo, Demetrio. Sí, esta é a imaxen agora mesmo que lles podemos trasladar. Esta é a Rúa do Santo. É unha rúa, sorprende, porque está agora mesmo completamente anegada, desborda esa cantidade de agua que baixa por esta rúa, que entra nas fincas, nas casas que están xusto arredor, anegando tamén baixo, de feito, non moito máis arriba, uns 25 metros, un baixo completamente anegado de outra das vivendas. Os veciños están cansos e reclaman solucións, levan moito tempo denunciando que sempre que hai chuvias intensas se producen estas enchentes, dificultando o seu día a día. Prohibido pasar para os coches e prohibido pasar para os peóns. Unha situación que se estende, como dicíamos, que abarca, por exemplo, fincas leiras como a esta, que están xusto nestas casas, como poden ver agora mesmo, completamente desbordadas e anegadas con esta cantidade de agua. Imposible, como dicíamos, transitar tanto para os vehículos como para as persoas. Non dan abasto tanto os sumidoros que agora mesmo, como vamos a mostrar a todos vostedes, están completamente abertos para poder
ir asaltando toda esa cantidade de agua que vai chegando, que vai por aquí abaixo. Denuncian que esas canalizacións son máis pequenas do que deberan e que, polo tanto, non dan abasto esa cantidade de agua que está a caer. Así que agora mesmo moi pendente do que pase nas próximas horas, o que pase na próxima madrugada e polas chuvias intensas que van continuar tanto hoxe como mañá con este novo temporal que xa está deixándose sentir tamén aquí en Galicia. Especialmente no interior da provincia de Pontevedra, que outra vez estivo en aviso laranxa por acumulacións de ata 80 litros por metro cadrado. Andrea, cal é a situación no punto en que te atopas? Pois aquí en Cuntis agora está chovendo, leva toda a mañá chovendo e que, como ben diste, hemos activado un aviso laranxa por precipitacións, o que obrigou a suspender as actividades no exterior en 16 concellos do interior da provincia de Pontevedra. Un deles é aquí en Cuntis, en canto ao fluvial. A Xunta mantén activo o plan inungal e controla a arestora o caudal de 13 ríos en toda a comunidade. Un deles é este, o río Gallo, o seu paso por Cuntis, pero na provincia de Pontevedra tamén está controlando a arestora, o Maceiras, o Miñor e o Lérez. Polo tanto, moita precaución porque estes días van estar pasados por auga e van nos deixar importantes acumulacións de chuvia, segundo esas cifras extremas de Meteo Galicia. Aquí en Cuntis, no que vai de xornada, xa se acumularon 55 litros por metro cadrado. As chuvias intensas volven marcar unha xornada máis en Cuntis e xa perderon a conta. Eu que sei, hai un montón de días. A ver, non sei o que... Cando parará? Isto é normal, do inverno. Este inverno é un pouco duro. Só no que levamos de febreiro recolleronse aquí máis de 320 litros por metro cadrado e hoxe volveu a ser un dos sitios onde máis choveu. Este mediodía roldaban xa os 50 litros e un dos 16 concellos do interior de Pontevedra en alerta laranxa por precipitacións. Suspendéronse as actividades escolares e deportivas no exterior e recoméndase extremar as precaucións ao volante e alonxarse dos ríos. A ver se para de chover, porque andan os ríos todos fora. En Cuntis van a afogar, a oímos. Bueno, nós vivimos en Troáns. Moi crítica, xa vedes como vai o río, porque ademais levamos moitísimo tempo, que pasa que temos unha terra privilegiada. Hai 10 anos que non recordo me enchendo así, Sí, a verdade que sí. Con Bugallo, máis dunha vintena de ríos en Galicia están en aviso laranxa por risco de enchente e 3 en nivel vermello. O Miño na Peroxa, o Cabeiro en Redondela e o Mandeo en Coirós. E non deixa de chover, boa parte de Galicia está hoxe en aviso amarelo por acumulacións que poden chegar aos 60 litros por metro cadrado en 12 horas. Pendentes nos concellos de Oroso de Trazo, o río Lengüelle xa saiu fora do leito esta noite pasada, preto da súa desembocadura no Tambre. A consecuencia directa pois son estradas e campos de cultivo totalmente anegados. Estamos continuamente porque vamos uns días que nos sube de repente o río, nos baixa e entonces temos que estar continuamente en espera a ver en acontecimientos, a ver se nos vai deixando un pouquiño isto, pero bueno, nós estamos aí. O certo é que os continuos días de chuvia convertéronse nunha oportunidade para distintos negocios que están a ver incrementados os seus ingresos ou servizos. Uns dos máis beneficiados son os taxistas. Reyes. Sí, porque nestes días de chuvia son moitos os que acoden ás paradas ou os que chaman a estes profesionais para que os vayan recoller á porta da casa para evitar así unha máis que probable molladura. Tamén as tendas de electrodomésticos, a humidade que hai nesta época obrigou a moitos fogares a buscar solucións rápidas que atoparon nos deshumidificadores e tamén nos radiadores eléctricos. Tampouco nos podemos esquecer dos talleres mecánicos os que acoden os condutores tras sufrir un accidente, pero sobre todo para cambiar os neumáticos e mellorar así a súa seguridade nas estradas. Con todo, as chuvias persistentes non benefician sempre a todos os sectores. A hostalaría ou o turismo poden resultar danados. Os hostaleiros seguen a montar as terrazas malia que este inverno semella estar contra eles. Pero a esperanza non se perde. Non fai tempo para poñerse na terraza. Claro, montalo con esta choiva, ademais, é super incómodo, pero bueno, hai que montar igual. Nos afecta aos que vivimos de terraza, pois eses foron negativos, moi negativos. No caso dos locais con máis mesas fora ca dentro, o problema é maior.
Notase un montón porque, a ver, a xente está cansada, xa ten ganas de salir, pero é que o tempo non dá tregua. Entonces, ao final, o establecemento dentro é máis pequeno, sempre temos as mesas cheas, pero o espazo de fora ven moi ben tamén para aproveitar. A xente non gasta como se fai sol, que ven as terrazas, ven beber, ven estar con os amigos. É que está complicado. Está complicado, pero la gente al final sale a las terrazas igual. Ahora por la mañana no tanto, pero a media tarde, ayer estuvimos por la tarde y las terrazas habiendo un soportal ou unha sombrilla. Esta era a imaxe que ofrecía a Vigo hai xusto un ano. Terrazas cheas de xente aproveitando o tempo solleiro. Os hostaleiros, igual ou máis que aos agricultores, miran o ceo. Yo non o estou usando. Que as navidades foron moi longas, a xente eu creo que xa non ten nada de tal. A verdad que estos 100 meses moi flojiños. Que llevamos a facer? Fai moi mal tempo e algún día parará. Algún día parará. Tamén cando fai bo estamos beneficiados. Entonces unha cousa pola outra, non? E se non hai clientes, o tempo afecta tamén as mercadorías e a produción, para non ter que tirar o que non se vende. As que estes días non dan feito son as compañías de seguros porque hai moitas reclamacións polos danos da humidade nas casas. As aseguradoras aconsellan notificar os estragos canto antes e achegar fotografías e toda a documentación que se poida. Así toda esta zona vai subindo todo hacia arriba. Natalia amósanos as humidades que lle afectan a súa vivenda en Maceda dende finais de xaneiro. Despois da nevada vimos que había unha condensación e que na habitación da nene cada vez se está facendo máis grande. En cuestión dunha semana aumentou pois o triple do que estaba. Como hai temporal mientras non pare de chover non pode vir naide, porque hai que subir a fachada e mirar o que pasa. Unha situación que se repite por toda Galicia. Deja de llover, si no deja de inundarse, no da para enviar profesionales, para enviar peritos, para resolver el problema y nos encontramos a la semana siguiente con otro. Está todo el mundo un poco desbordado con la intensidad y la frecuencia con la que está sucediendo. Saturación que constatan os administradores de propiedades. A maior parte das incidencias teñen que ver con filtracións ou humidades. Pues hemos prácticamente duplicado en los meses de enero y lo que llevamos poco de febrero los siniestros en relación al segundo semestre del 2025. Neste edificio de Ourense asolagáronselle os garaxes. As bombas non dan avío porque é moita agua que cae. Aínda que conseguiron sacar os coches. Xente tiña todas as cousas no garaje e xa foi o gareto todo. A lei establece 7 días para reclamar unha vez coñecidos os danos. Fotografar os estragos é importante. Caen unhas tellas ou o tellado, aportarlles a documentación ao perito, como poden ser unhas fotos, como pode ser as facturas de cando as cambiaches, se estaba tamén feito mantemento. En situacións extraordinarias como inundacións ou refachos de vento de máis de 120 km por hora será o Consorcio de Seguros o que se faga cargo das indemnizacións. E complícanse as tarefas de salvamento marítimo para acceder ao pesqueiro que onte quedou a Valga a 30 millas ao norte da Coruña. Sabela, que sabemos desas tarefas? Que tal, Marta? Moi boas. Es que as condicións do mar están sendo bastante malas e a cousa é que o que se espera é que empeoren nas vindeiras horas. Agora mesmo temos alerta laranxa, hai refachos de vento que superan os 80 km por hora, ondas de máis de 6-7 metros de altura. En cuestión de horas dicimos a alerta o aviso por condicións meteorolóxicas adversas no mar será vermello. Iso está dificultando moitísimo as tarefas de rescate do pesqueiro Itois que leva a Valga sen goberno case algo máis de 24 horas, está a unhas 30 millas de Cabo Ortegal na provincia da Coruña. É certo que Salvamento Marítimo están tratando de acceder a ese pesqueiro, pero dicimos as condicións do mar están complicando moito esas tarefas. De calquera xeito hai que dicir que os 7 tripulantes que levaba ese pesqueiro, un pesqueiro que ten base en Vizcaya, foron rescatados no momento no que ese barco perdía o seu goberno onte pola mañá. Foron rescatados no primeiro momento por outra embarcación, por outro pesqueiro, o Abra de Muxía. E fíxense, porque isto chama a atención, nese termómetro 24 graus, hai moitas zonas da península que están anegadas, no Levante teñen estas temperaturas primaverais. Ao mediodía, as 3 principais cidades da Comunidade Valenciana superaban os 20 graus e esta tarde mesmo poden chegar aos 25, non estran a ver esta xente en manga curta. Na capital, esta foi a noite de febreiro máis cálida dos últimos 10 anos nesa comunidade autónoma.
Máis cousas, en Santiago, estourido dunha tubaxa negou un garaxe e varios negocios do centro da cidade. Interviron os bombeiros para poder deter a fuga de auga. Nuño. Si a avaría produciuse aquí, no garaxe do número 36 da Rúa Xeral Pardiñas de Santiago de Compostela. O estourido da tubaxe de suministración principal de auga do inmoble produciu unha fuga de gran presión que perforou o teito do aparcadoiro e asolagou parte da súa superficie. Tamén se viron afectados 2 negocios de inmobles colindantes. Os residentes do lugar levan dende o domingo avisando de que había fugas e goteiras no teito do aparcadoiro, mais unha revisión posterior indicou que non había danos maiores. Iso foi ata esta mañá, porque deixaron de recibir suministración de auga nas súas vivendas e foi cando baixaron ao lugar e percibiron a avaría. Este foi o momento do estourido da tubaxe de abastecemento xeral de auga no número 36 da Rúa Xeral Pardiñas de Santiago. A avaría causou unha importante fuga que perforou o teito do garaxe e cubriu de auga parte da súa superficie. Hoy por la mañana pues no había agua en el piso y ya bajó mi marido y estaba todo reventado. Os residentes do inmoble percatáronse da incidencia cando a subministración da auga cesou contra as 7 desta mañá nas súas vivendas. Anteriormente notaran a presenza de goteiras no teito do aparcadoiro do edificio polas que a instalación pasaron unha revisión na que non se detectaron danos significativos. El domingo nos avisó un vecino que estaba cayendo agua y llamamos al seguro de la comunidad y vinieron e en principio non le dieron importancia. Tralo acontecido, desprazáronse até o lugar a policía local e os bombeiros, que a súa chegada procederon ao peche da fuga. O incidente saldouse únicamente con danos materiais. Ademais do garaxe, tamén afectou aos 2 negocios situados nos baixos comerciais colindantes. Eu abrín a verxa e saliu como un torrente de agua, había sobre 3-4 dedos de agua na tenda. De hecho, non se podía cascantar. Polo que vexo aos muebles, depois habrá que hacer unha operación se hai algunha cousa máis mollada. Entre os comercios afectados, un puido abrir con normalidade ao longo da mañá, mentres que o restante precisou labores de limpeza por mor do asolagamento que lle impediron operar durante as primeiras horas do día. E un incendio nun piso en Sevilla acabou cun rescate heroico contra o reloxo ademais. A moza que estaba dentro quedou cercada polas lapas e cando quixo escapar pola fiestra perdeu o equilibrio, así que lle faltou pouco para caer ao baleiro. Por sorte, a veciña de abaixo reaccionou rapidamente e logrou agarrala polos nocellos e metela na súa casa. Varias testemuñas seguiron con moita angustia a escena que por fortuna acabou cun final feliz. Le dije, tírate. Confía en mí. Tírate que te cojo. ¿De verdad me vas a coger? Digo, tírate, que te cojo. Dice, pero cógeme. Y en eso que cógeme se lanza y ya empezó. Tuve que sacar mi cuerpo porque lo que hizo en vez de soltarse y caer así, recta, lo que hizo, saltó hacia atrás. Van ver un asalto de película no sur de Italia. Un grupo fortemente armado simula un control policial no medio dunha estrada. Realmente querían roubar un camión blindado. Foi moi espectacular e a película, iso sí, non acabou como querían os ladróns. Guarda, están roubando el furgone, guarda. Un extraño control policial sorprendeu os que circulaban este luns por unha autovía preto de Brindisi, no sur de Italia. Guarda, han roubado el furgone. Os que gravaron a escena desde o outro lado da vía percataron axiña de que se trataba dun asalto. Guarda, Cristo santo! O obxectivo era un furgón blindado e para bloquearlle o paso pararon na vía varios coches, algúns con sirenas para simular un control da policía. Tamén incendiaron outros vehículos para enredar máis o tráfico e dificultar a chegada da policía, mentre reventaban a traseira do furgón para acceder ao botín. Guarda allí, porca putana. Malia que se trataba dun comando formado alo menos por 6 persoas con ametralladoras e outras armas de gran calibre, parece que non lograron o seu obxectivo. Os carabinieri chegaron a tempo de frustrar a operación e perseguiron os asaltantes polas plantacións que rodean a autovía. Lograron deter 2 e seguen a busca do resto. O suceso evidencia a escalada das accións criminais que levan tempo denunciando os sindicatos de carabineiros. De feito, xa se confirmou que os 2 detidos son criminais dun grupo que parece manter relación cunha das mafias que trafica con drogas e armas nesta zona do sur de Italia. Está en marcha a operación policial nun chale de Teo dun negocio de compravenda de coches en Padrón. A información que nos vai chegando aos poucos, iso sí, parece que o que investigan é un posible caso de fraude fiscal e de branqueo, Nuria.
Así vamos sabendo pouco a pouco detalles desta operación, desta macrooperación policial que comezaba onte, Teo, como ben comentabas, e que continuou hoxe aquí en Padrón co rexistro desta nave que ven ás miñas costas, unha nave onde presuntamente se dedicaban ao negocio da compra-venda de coches usados, algúns deles de alta gama adquiridos en Europa do Leste. Rexistros tamén de maneira simultánea durante esta mañá noutro negocio do mesmo sector, tamén de compra-venda de vehículos usados, moi cerca de aquí a 2 kilómetros, na zona da escravitude. Puidemos ver como os axentes da Garda Civil retiraron dali varios vehículos e foron postos baixo custodia xudicial. Lembramos que en relación a este caso hai detidas xa 3 persoas, pero non se descarta que poida haber máis arrestos porque a operación continúa aberta aquí na comarca do Sar. O cartel está ben á vista, Mercedes de 99.000 euros e non é o coche máis caro que teñen no negocio. Levaban nesta nave o PT Nacional que vai de Santiago a Padrón apenas unha semana. Allí tenían los coches de alta gama. Sí. Empezaron ahora este mes, en febrero, vinieron para allí. Y está la policía allí, y está, bueno, reventaron la puerta. Aquí leva unha semana, teñen un negocio abaixo de venta de coches, e ahora puxeron aquí coches de alta gama. No outro, na esplanada que está ao pé da Resol na mesma estrada, levaban anos, porque esta xente leva tempo na compra-venda de coches. Allí na esplanada de Repsol tienen tamén coches de importación. No sector coñécenos, teñen relacións, compran en concesionarios da zona, pero polo que sexa, a xente tenlles medo. Gente complicada, son rumanos y parece que no hay papeles y bueno, no sé qué problemas hay con los coches. Ya te digo, aquí hay movimiento tremendo, está la policía aquí cada 2x3, no sé cómo va a acabar esto. Últimamente tamén se vían matrículas de fora, coméntase que de países do leste, incluso da propia Romanía. Quizáis aí está a clave da operación, supostamente por delitos fiscais, por posible evasión de impostos. Matrículas españolas e hai un par deles, creo que, con matrícula estranxeira. Hai 3 detidos, parece que 2 homes e unha muller, pero no chalé que teñen alugado onte o segue habendo xente, tamén cativos. Hoxe o traballo policial centrouse nos negocios, trasladando os coches para que den baixo custodia do xulgado, porque, segundo fontes oficiais, están ante algo moi serio. Andar pendentes do móvil é un dos maiores riscos ao volante e tamén o é pros peóns. Ollo aos datos da DXT. Din que 1 de cada 3 cruzan a rúa moi pendentes e mirando directamente o teléfono móvil. Unha práctica cotia que dispara ademais, Mónica, o risco dun atropelo. Un minuto de distracción nun paso de peóns como este pode ser suficiente para provocar un accidente. Mensaxes, redes sociais, audios, o móvil converteuse nunha extensión da man incluso cando cruzamos. Segundo a DXT, cada vez máis peóns distraense con dispositivos ao cruzar sen mirar os lados coa vista posta na pantalla. Unha falta de atención que está a aumentar o risco de atropelos. O mirar cualquier cosa en internet, el camino mismo que estoy haciendo lo estoy mirando en el móvil, entonces no sé ni para dónde voy, pero sí voy mirando el móvil y a veces como hoy me choco. Recoñecémolo, usamos o móvil cando cruzamos nos pasos de peóns, un xesto que xa é habitual nos viandantes, malia que son conscientes do seu perigo. Peligroso, sí, me parece, sí, sobre todo si no mira la gente. Y sí que es verdad que vamos mirando todo el rato para el móvil, estamos tan obsesionados con las pantallas. O 35% dos peóns cruza os pasos mirando o móvil sen prestar a atención debida. É unha das conclusións dun estudo realizado pola DXT que alerta dos riscos desta práctica. Pues por desgracia sí veo mucha gente cruzando así. Ahora el teléfono móvil parece que es una tercera mano. Sí, a xente anda todo o día co teléfono na man, entonces pues, é normal que peguen algún despiste e ao final pues alguien se le ven por diante, claro. No te puedes dar cuenta, lo mismo un coche no te ve y te atropella. O estudo tamén revela que un 38% cruza co semáforo en vermello de maneira frecuente e un 44% admite facelo fora dos pasos de peóns. No 2024, case a metade dos falecidos en accidentes en vías urbanas foron viandantes. En boa parte deste telexornal Mediodía vían vostedes unha lendana que lles avisábamos dun desaloxo dun centro comercial o máis grande que hai en Santiago de Compostela. Producíase precisamente por un incendio no seu interior. É o centro das Cancelas. As alarmas saltaban cando empezou a saír fume dende o tellado, pasadas as 2 desta tarde. Todo apunta a que o incendio se orixinou no sistema de aire acondicionado.
Estas que vemos son as imaxes en directo. O centro comercial foi desaloxado. En estes momentos, pois, os cidadáns, esa xente que estaba no interior facendo as súas compras, pois está ás portas do centro comercial esperando poder volver entrar. Foron desaloxados polo lume que se albiscou dende o tellado. Nestas grabacións vemos ese momento en que saltaban as alarmas e a xente estaba chamada a abandonar o centro comercial por este incendio, por este lume que saía de forma extraordinaria do tellado das instalacións, polo que por precaución se procedeu a desaloxar todo o centro comercial para que non correse perigo a vida nin a integridade de ninguén. E fíxense no novo sinal de tráfico que se está facendo viral porque a lenda, nunha interpretación puramente literal, proíbe o paso a todo o mundo agás aos mortos. Está no acceso ao cemiterio de Corrubedo. Esta é a reacción espontánea cando un se decata o sentido literal deste sinal de tráfico que está dando moito que falar nas redes sociais. Fíxose viral e é que a redacción do cartel complementario non é do máis atinada. Quen máis, quen menos, bota un sorriso. Hombre, que che vai a provocar? E o pensamento que me ven xa foi, diño, Dios mío, pero vamos a ver, vamos a levantarlos do cementerio para vir aquí, para entrar e salir. Yo pensé que los muertos no se movían, O sea, pero ya lo dice el refrán, no te acostarás sin saber una cosa más. Fallo de redacción, ¿no? Sí. O sinal levános colocados en que ninguén reparara no erro, pero sempre hai quen saca a punta a todo. A intención da policía local era evitar atascos no acceso ao cemiterio, sobre todo no verán, en que os turistas que van visitar o faro abeiran nesta travesía que leva ao cemiterio. Entonces viñan os coches e non era a calle estreita, non se podía pasar. Incluso ao final de todo hai veces que viñan unhas caravanas e quedaban encaixadas. Entón, claro, se había un entierro, había calquera cousa, chegabas e non había onde aparcar, non había nada. Dende o Concello xa anunciaron que van modificar o cartel, sorprendidos, iso sí, coa repercusión mediática que está tendo o tema. Nada, lle dou importancia, deron ya agora neste momento, non sei quen foi, algún que pasou por aí, pois, quería facer o chiste. Pero está ben que se ría un, que hai tempo para rirse. O audiovisual galego despide o actor Gonzalo Reichao, que faleceu hoxe en Ourense aos 80 anos. Encarnou o célebre Don Crisanto en Padre Casares e participou en series de gran sona como A Terras de Miranda e Libro de Familia. No cine destacou en títulos como A Praia dos Afogados e Somos xente honrada. E tamén foi a voz en galego do mestre Monterroi na icónica serie Dragon Ball. Vostede sabe o do coro? Que coro? O daqui. Mandan ensayar. Xa se poden imaginar, seguimos falando da chuvia, precipitacións que é certo, a pesar dos avisos de nivel amarelo que van continuar activos nas próximas horas, non vai ter a incidencia que tiveron onde a mañá, ainda así, desta hora, está chovendo en directo en Celanova. E imos ao litoral, chega unha nova borrasca de grande impacto, Nils, que durante unhas horas vai deixar a costa atlántica, parte do litoral atlántico, en aviso de nivel máximo, en aviso vermello. Será na madrugada do xoves. Queda, pois, aínda bastante para daquela. Esta tarde, como lles comentaba, con esas zonas en avisos das provincias da Coruña, fundamentalmente de Pontevedra e tamén Ourense, avisos por fortes refachos de vento, neste caso na Mariña, e precipitacións intermitentes que ao longo da tarde tamén nos deixarán algún tímido respiro. O que sí temos que falar é dunha marca neste día. A temperatura máis elevada no que levamos de ano, 20 graus, xa se acadou desta hora en Ribadeo. Como sempre, despois dos deportes, contámoslo todo, falamos da fin de semana e da pinta que ten a próxima semana. Isto que parece un marxeado é realmente o inmenso lago Erie entre o Canadá e os Estados Unidos. Este inverno é de récord e vai camiño de conxelarse por completo, algo que non ocorre dende hai 30 anos. O máis curioso é que o xeo gañou terreo a toda velocidade. A mediados de xaneiro estaba coberto só un 2% da súa superficie, agora máis do 95%.
Hai días falábamoslles do Aninovo chinés, que cadra este ano 17 deste mes. Os coreanos tamén celebran o Aninovo o mesmo día, pero os festexos son distintos. Días antes de recibilo adoitan facer unha cerimonia que consiste en facerlle reverencias ao ano que entra, vestidos co traxe tradicional do país. A ocurrencia, neste caso en Seúl, foi facelo metidos nun acuario rodeados de enormes mantarrayas. Moi orixinal non é? En Occidente levamos moitos anos facendo o mesmo con Papá Noel. Pasen moi boa tarde.